Hola, somos reporteros en Red. Estamos con Antonio García Teijeiro. Es profesor y escritor de lengua y literatura gallega. Nació en Vigo en 1992. En el año 2017 ganó el Premio Nacional de Literatura Infantil y Juvenil. ¿Qué le gusta más, enseñar o escribir? Bueno, son dúas cousas que son compatibles. Eu empecé a escribir porque enseñaba. Entón eu realmente, a mí me encanta a docencia, son moi feliz dando clase e son moi feliz escribindo. ¿A quién le gusta más enseñar a niños ou a adultos? Eu sempre dixen que o mellor que había no ensino eran os nenos. Sabíamos que te apasiona o mar. Canto tempo podes estar sen velo? Ui, canto tempo pode estar sen velo? Pois moi pouco tempo. Eu sempre dixen que non me gustaría vivir nunha cidade na que non houvese mar. Afortunadamente eu vivo en Vigo e Vigo ten o mar. Non podo pasar moito tempo sen velo, de tocalo, de bañarme, de estar ali preto del e compartir os soños con ele. Como suele inspirarse para escribir poemas? Como? Pois mira, eu inspírome normalmente en tres cousas. En primeiro lugar, na vida. Na vida, todo o que me rodea. Eu son un poeta da rúa. Gústame estar no medio das persoas e a partir de aí fixarme en pequenas cousas e en grandes cousas, e todo iso é fundamental. Eu non creo nos poetas que se esconden, que se agochan, que viven un mundo aparte. Hai que estar aí. Entón a vida para mí é unha fonte de inspiración moi grande. E despois as lecturas. Eu leo moito, e cando estou lendo poesía, por exemplo, hai versos, palabras que me empurran a escribir os meus propios poemas. Entón as lecturas para min son fundamentais, porque hai moitas maneiras de escribir, e lendo aprendese moito. Logo as cancións, que tamén teñen letras, que teñen música, que teñen sons, e a partir de aí tamén saen cousas que a mí me gustan. O sea, nesas tres son a fonte fundamental de inspiración. Usted define o galego e o castellano, porque dice que las lenguas suman. Que opina de hacerlas más accesibles? Bueno, máis accesibles, eu creo que son accesibles. Eu amo o galego porque é un idioma que me roubaron cando eu era pequeno. Amo o castelán porque eu fui educado en castelán, porque a cultura debe ser aberta, pero o galego está en clara desvantaxe co castelán, e o que hai que facer é impulsalo e facer creer e convencer as persoas de que é a nosa lingua e que debe estar aí para ser utilizada, pero nunca, en ningún caso, para crear un conflito. Creo que ambas poden coexistir, o que pasa que o galego está en clara minoría con relación ao castelán. Existe un método para hacer la lectura más accesible a personas con dificultad lectora. Se llama lectura fácil. ¿Estaría dispuesta a que se adapte una de sus obras a lectura fácil? Non só estaría disposto, sino que para mí sería un placer, unha honra, que algunha das miñas obras se adaptasen a ese sistema que me acaban de explicar de que ia, e creo que todo aquilo que faga que a xente comprenda moito mellor as cousas, que fale moito mellor e que realmente teña un coñecemento máis claro do que lee, é fundamental. Evidentemente, para mí sería maravilloso que algunha das miñas obras pois se adaptasen a ese método de lectura fácil, que me parece un acerto sen dúbida ninguna. Moitas grazas por todo. Gracias a vos, porque sodes maravillosos. ¿Sabedes como me chamo? Chámome Martiño. A ver, ¿sabedes como me llamo? Martiño no.
Desde el barco de papel que podía navegar. Palabra azul celeste. Lava azul alumbrado. Verde. Esmeralda. Verde esmeralda. ¿Qué más? Palabra ¿Sí? Marucina. Palabra. Tea de la vaca. Era divino, abogado, porque ganaba tomar. Manuel, pero el barco ¿Qué? llevaba Miguel. Miguel, lo podía navegar. ¡Bravo!